O encoro pontevedrés de Pontillón do Castro enverducido acollía a regata nacional de 500 metros en pista de piragüismo deste ano 2010. Imos ver os mellores momentos acompañados, que mellor do presidente da Federación Galega de Piragüismo, Alfredo Bea. Moi boas. Moi boas. Pois, quizáis a segunda das probas importantes da temporada. Xa se celebrara de 1000 metros, chegaba este 500, que, bueno, ten un pequeno cambio, xa saben, neste ciclo olímpico non é distancia olímpica, pero iso non lle quita que sexa unha das distancias atractivas, da que pode optar casi calquer padexeiro, non? Bueno, non é olímpica que no tema masculino, pero, bueno, para as mulleres sigue sendo a distancia reina, non? Inda que este novo ciclo olímpico, coa entrada dos 200 metros, pois vamos a ver que tal se nos dá a España. Pois sí, efectivamente, en categoría femenina sí que estaban todas as primeiras espadas, tamén na masculina, porque eles seguen preparando ese ciclo. Este ano intermedio invita a pelexar quizáis por todo, non? Aquí temos xa a salida da final masculina, non? Donde os grandes favoritos, pois, en todo momento deron a cara. Sí, era unha final que disputaban os 9 millores das clasificatorias. Estaban os grandes da categoría. Estaba Perucho, Carlos Pérez, estaba Íñigo Peña, estaba Emilio Llamedo, estaba Borja Prieto, Javier Hernández, Álvaro Bravo, Saúl Cravioto, Víctor Rodríguez e Roberto Abad. Bueno, así destacables, pues, vemos pola calle un xa Perucho, bueno, Pérez Rial a gran salida e sempre foi o seu forte. Nestas calles máis, aquí vemos xa ahora a Saúl, son, non nos olvidemos, campeóns do mundo os dous en K2, son unha grande esperanza que temos tamén para estes Xogos Olímpicos. Exactamente, esa distancia que dá pé a enfrontamentos entre compañeiros habituais de fatigas, non? Como son Perucho e Saúl Cravioto. Chegaba mellor clasificado Cravioto, por iso Perucho remaba pola rúa número 1 e xa ia tomando quizáis un pouco iniciativa a Saúl. Sí, pero, bueno, son dous padexeiros que a súa preparación pola temporada, Saúl pode estar nestes momentos moito máis forte que Pérez, que Perucho, pero Perucho, digamos que a súa preparación sempre está apuntando máis ao final da temporada, que é onde dá o seu pico de forma, mentras que Saúl pois ten un pico de forma moito máis estable durante toda a temporada, non? Pois aí o víamos xa padexando cara a meta, e un pouquiño destacado dos demais participantes, camiño da súa vitoria, que víamos aí nesta distancia de 500 metros. Levaba a medalla de ouro. Perucho finalmente non podía entrar no podio, quedaba sexto, segundo Javier Hernández, terceiro Borja Prieto. Imos escoitar as súas impresións nada máis cruzar esa liña de chegada, valorando a temporada e o que lles queda por diante. Bueno, pues las sensaciones han sido bastante buenas para ser una distancia que no estamos preparando ahora mismo, ya que mi distancia es el 200, pues bueno, pues me he encontrado bastante bien. En la semifinal he ido un poco duro, me ha costado pasar a la final, pero bueno, la final he sabido reaccionar muy bien. ¿Y cuáles son los objetivos de la próxima competición? Bueno, el objetivo máximo de esta temporada es el Campeonato del Mundo, que es en Polonia, a mediados de agosto. Y bueno, entre medio tenemos citas importantes, como la semana que viene, que tenemos una Copa del Mundo en Vichy, que va a ser una prueba muy importante. Y luego tenemos también el Europeo en Asturias, en Tarsona. Bueno, las sensaciones de la competición han sido bastante buenas, la verdad. No esperaba conseguir un segundo puesto. Y bueno, a medida que fue pasando la competición me fui encontrando mejor. Y bueno, pues ahora nada, seguir entrenando duro para el Campeonato de Europa, que lo tendremos dentro de 6-8 semanas. Y nada, pues motivación a tope después de sacar una medalla aquí en Pontevedra, que además acompañó la pista con el buen tiempo, que no llovió en toda la mañana, o sea que estamos contentos. Las sensaciones de la regata fueron muy buenas, o sea, la final me costó un poco más llegar al final y eso, y bueno, podía haber quedado segundo, me faltaron un par de décimas ahí para el segundo puesto, pero bueno, bastante bien para la altura de la temporada que estamos. Y ahora el próximo objetivo es la semana que viene, la regata de Vichy, en la que voy a participar en K4 1000 metros, y bueno, esperemos conseguir un buen resultado de cara al europeo, que es en Tarsona, y cara al mundial preparar un K4 bueno para estar en finales este año. Pois estamos a ver os
piragüistas que se meteron aí no podium, un podium no que entrou Borja Prieto como terceiro e colleitou aí unha importante medalla de bronce, e podemos falar un pouco do que nos agarda para esta temporada no K1 individual, non? Bueno, hai que darse conta que España é un potencial. Javier Nán, aquí o temos, é tamén finalista o ano pasado na distancia de 1000 metros. O que está claro é que este ano pois hai que estar adiante, porque o ano que ven é o de verdade importante para clasificarse para os Xogos Olímpicos. Se os queres ter tranquilos e con opcións de medalla, porque arriesgarte a clasificar o barco no propio ano olímpico, pois igual consigue estar na final, pero non na loita polas medallas. Xa víamos nas anteriores Olimpiadas que houbo mesmo problemas para elexir que barco ia ir. Digamos que hai que intentar deixar os deberes feitos para poder centrarse no ano olímpico en se hubiéramos feito ben, pois igual estábamos falando de 2 medallas en barco dobre no campeonato olímpico. Por facer as cousas a veces mal, pois ocurren estas cousas, ¿no? Que só nos quedamos con unha medalla. Pois imos ver agora o mellor da outra final senior individual, a do C1 de canoa, unha disciplina na que o dominio é prácticamente abrumador dos padexeiros galegos, non? Sí, dos últimos anos, ou mellor dito, a última década, non é só que o podium sea fale casi sempre galego, sino que a final pois, é 100% galega, inda que hai algúns deportistas estes últimos anos que militen en clubes de fora de Galicia, non? Pero está claro que o potencial da canoa en España é galega. Imos repasar os membros nesta final na que só había un representante foráneo e o resto eran canoístas galegos. Estaba pola rúa número 1 David Cal, André Oliveira pola 2, despois David Mascato, estaba David Maquieira, tamén Xosé Luis Bouza, o que vemos aquí nas imaxes que xa comezou dominando dende o inicio, Alfonso Benavides, que era o único que dicíamos que era de fora de Galicia, Geray Picallo, Manuel Antonio Campos e Xosé Manuel Sánchez completaban esta final que, como digo, comezou dominando Xosé Luis Bouza. Bueno, Bouzas, que no mundo do piragüismo lle chamamos buzo, pois xa desde o principio está demostrando un gran estado de forma. Este ano pois vai con intencións. O ano pasado xa foi terceiro no Campeonato de Europa na distancia de 1000 metros. Este ano vai con gañas de ter unha bonita loita aí con David Cal, que como todos sabemos ao principio de temporada non está no seu mellor estado de forma, vai no collendo pola temporada porque lle gusta pois, ter o último mes pouco antes do Mundial ou dos grandes citas, unha posta de forma moi forte, non? Mentras que José Luis Bouza, buzo, pois mantén a temporada moito máis forte. Esperemos este ano pois ver esa loita, non? Entre os dous polas plazas do C1, inda que lástima que rememos dous polo mismo lado, porque senón teríamos tamén unha boísima opción de barco dobre. Podemos ver nesta distancia como sendo unha distancia curta na canoa, pois Buzo gañou con unha gran superioridade, e temos aí o segundo e o terceiro que, bueno, sí, son o futuro. Remou cómodo cara a meta e foi flanqueado no podio final por André Oliveira e por David Maquieira na segunda e na terceira posición dun podio, como dicíamos, íntegramente galego. La verdad que tuve unas sensaciones un poco malas porque tengo unos problemas de hombro y bueno, pues la verdad que fue bien después porque conseguí la victoria y bueno, los objetivos más a corto plazo es el Campeonato de Europa, que es aquí en casa, y después a largo plazo es el Mundial.